Vamos a mirar agora a última maneira de calcular a concentración dunha disolución. Chámase concentración en masa. Estes dous corchetes que tedes aquí significan concentración. Neste tipo de problemas a masa adoita usarse en gramos, pero tamén se poden utilizar miligramos cando temos moi pouca masa. Igual co volume, pode ser en litros ou en mililitros, pero temos sempre que indicalo. Como nos queda a fórmula? Concentración en gramos partido de litro é igual a masa do soluto en gramos partido do volume da disolución. Se fose noutro tipo de unidades, habría que poñer as masas e os volumes noutro tipo de unidades. No primeiro exemplo, nos din que temos 400 ml de auga azucrada con 50 gramos de azúcar e calculamos a concentración. Entón, o primeiro que facemos é colocar os datos, sempre, coas unidades. Temos 400 ml de disolución, polo tanto, hai que pasalo a litros. 400 ml entre 1000, pois 0,4 litros. E temos 50 gramos de soluto. Estes datos os colocamos na ecuación. Gramos partido de litro vai a ser igual a 50 gramos de soluto, que é o azúcar, partido de 0,4 litros de auga, que é o disolvente, ou a disolución. Entón nos dá 125 gramos partido de litro. Neste outro problema, din que queremos preparar 250 centímetros cúbicos de disolución de sal en auga. Queremos que teña unha concentración de 5 gramos partido de litro. Que cantidade de sal debemos disolver? Ben, nos están preguntando o soluto, a cantidade de masa de soluto, e nos piden que demos esa cantidade en gramos. Entón, poñendo os datos nos damos conta que a concentración que temos que conseguir é de 5 gramos litro e temos un volume de disolución de 250 centímetros cúbicos. Entón, iso hai que pasalo a litros. Dividindo 250 centímetros cúbicos entre 1000, nos vai a quedar os litros. Fixadevos que aquí, se colocamos na ecuación os datos coas unidades, centímetros cúbicos serán con centímetros cúbicos e nos quedan litros. Litro é unha L sin punto, non é unha abreviatura, é un símbolo. Entón, colocando os datos na ecuación, nos queda que 5 gramos partido de litro vai a ser igual aos gramos que teñamos que botar de sal, que é o que nos preguntan, dividido entre o volume de agua que temos. Despexando a ecuación, isto pasa multiplicando, e nos queda, este litro se vai con este litro, e nos queda no numerador 1,25 gramos de sal. Aquí nos piden que expliquemos como prepararíamos 250 ml dunha disolución acuosa de azúcar de 30 gramos partido de litro. Ben, este dato que nos poñen aquí, 30 gramos partido de litro, significa que nós temos un litro de auga e aí lle botamos 30 gramos de azúcar. E agora nos pide que preparemos 250 ml, que é a cuarta parte dun litro. Entón, como o volume vai a ser 4 veces menor, vamos a necesitar tamén 4 veces menos de azúcar. Por lo tanto, 30 entre 4, 7,5 gramos de azúcar. Hai que poñer sempre as unidades, o valor numérico, as unidades, e despois dicir de que. Neste outro exercicio nos din que temos dúas disolucións que se van a mesturar nun recipiente. A primeira disolución vai a ter 400 ml de cloruro de potasio de concentración 3 gramos litro e a segunda disolución vai a ter 250 ml de cloruro de potasio de 5 gramos litro. Entón, que pasa? Que vamos a mesturar todo no mesmo recipiente. Que cantidade de cloruro de potasio vamos a botar cando engadamos a disolución A? Pois, como temos 3 gramos partido de litro e temos un volume de 0,4 litros, mirade que nos dan en mililitros, pero temos que pasalo a litros. Entón, a masa que vamos a ter de cloruro de potasio vai a ser 1,2 gramos. Facemos o mesmo con B e nos dá 1,25 gramos. E sumamos todo, vale? Se o poñemos ordenado, se pode poñer aquí a suma. Entón, cal vai a ser a mestura de toda, a concentración da mestura? Pois a masa total do soluto, 2,45 gramos de cloruro de sodio, dividido entre o volume total de auga. E o volume temos que darlo en litros, se queremos que a unidade nos quede en litros, como nos piden. Entón, 0,4 máis 0,25 no denominador. Facendo as contas, nos quedan 3,76 gramos litro vai a ser a concentración da mestura, se mesturamos isto con isto no mesmo recipiente.